Ola rapaces e rapazas. Despois dun mes xa teño a escopeta arreglada porque, bueno, o muelle de disparar xa estaba bastante flojo. Bueno, non sei se lle di flojo, pero, bueno, eso, que xa non teña moita forza para disparar. Endes nada, ahora está arreglado, vamos facer aí uns tiros. 10 latas, bueno, teño unha delas, pero só lle vamos tirar de 10 neste vídeo. A ver se non cae a cámara. Bueno, parece que está ben. Se non vichedes o vídeo, puxeste unha Gamma Hunter 440. Nada, vaime perfecta, verdad? Estou contentísimo con ela. Vale, como seguro. Estou disparando a 15 metros aproximadamente. Quédame 2 balíns. Vou tirar un pouco máis cerca porque ahora vos explico unha cousa. Vale, 15 metros outra vez. Bueno, pois quedou unha. Teño máis balíns, ahora lle tiro. Que teño un problema, bueno, un problema. Este balín é do 5,5. A miña carabina é do 4,5. Xa me pasou máis veces, bueno, nada, será unha cousa normal. Tampouco é para tanto. Que a veces colanse aí, e nada, te din o tiro desta última lata. Mira, un pouco todo por aí arriba. Ai, é verdade, teño que disparar esta botella, que supónse que ten como un pouco de gas. A ver, non sei así, poño así, esta non creo que rente, ojalá. Vou lavar as mans primeiro, porque este auga é dun barril que leva que auga estancada dentro do ano 2012. Dame moito noso. Ademais creo que fallei un, e por iso non lle din esa lata. Bueno, este é un balín do 4, a ver se se enfoca. Este do 4,5. E este do 5,5. Notase a diferencia. Bueno, pois collo 2 balíns e a ver se lle dou.
Este como é transparente de lesos non se ve ben. Vale, que lle digo? Nada, pois non fixo nada. Non se ve moi ben, pero dar dingue. Bueno, pois hasta aquí o vídeo de hoxe, un pouco corto. Pero bueno, próximamente sei máis vídeos. Ala, veña, adiós.